A aventura deste tiburón non tivo final feliz, pero abre a porta a coñecer moito máis desta especie, moi pouco estudada e insólita nas nosas costas. Trátase dun exemplar de solraio que acabou escollendo Vilanova para morrer, e iso a pesar dos intentos por rescatalo. Malia de volver ao mar, o animal volveu para a beira, onde finalmente faleceu. Volveron a reflotar, pero despois finalmente acabou varando na ensenada, pois porque esa zona queda totalmente en seco e non se puido facer nada por ela. O exemplar é unha femia de case 3,5 metros, motivos polos que chegou a Ría de Arousa aínda non están claros. Pode que se desorientase, pero quizáis acabou aquí por culpa do quecemento das augas, a consecuencia do cambio climático. Noutro tipo de animais normalmente pode ser polo quecemento das augas, que hai animais que empezan a chegar pois porque poden vivir nestas augas que antes eran aínda máis frías, non? E agora son cada vez máis quentes e poden sobrevivir nestas augas, e aparte pois pode ser pois posibles erros na súa migración ou polas borrascas que poden achegalos á costa. Os profesionais do CEMA practicaron unha necropsia esta mañá na procura de máis información sobre as causas da súa morte, unha intervención que ademais ten moito interese dende o punto de vista científico. É unha especie moi pouco estudada e que ademais agocha moitos enigmas. Esta especie, bueno, é bastante rara, e polo de agora non temos moitos datos dela. Sí que se coñecen pois noutras zonas, por exemplo, en Canarias sí que hai unha poboación, pero perigosas non son ningunhas, sempre o decimos. Perigosos somos nós, que nos achegamos a eles, sendo inconscientes de alguna forma, teñen dentes se pode pasar algo, ao final son animais salvaxes, non? O CEMA fala deste episodio como unha gran oportunidade para a investigación. De feito, colleron multitude de mostras que agora van ser analizadas. Varios institutos e universidades amosaron xa o seu interés en conseguir algunha parte deste animal. Como o resto de tiburóns, a presenza do solraio está moi repartida polos océanos. Os avistamentos máis próximos a nós rexistráronse preto das Illas Canarias.